Sí. Outro día vimos unha noticia que nos chamou moita atención dun cura, o cura de Conxo. Conxo é un barrio aquí de Santiago de Compostela. Que Temos hai un radar. É onde está o radar. Hai un radar, sí. E será culpa do cura o radar? Non sei, pero eso. Oh, pero ese radar Ese está radar. Chámanlle o radar de Conxo. O radar de Conxo. Que é un tipo que anda así. No, hai un radar no túnel. No, no túnel. O pasar. Vale, igual. Vale. Vale, vamos ver a noticia. Vamos ver a noticia. Mira, Fray Tomás. Fray Tomás. O novo cura de Conxo que dá a paz na misa con apertas. Moi ben. El dice que non hai que dar a paz, sabes? No. Eso que fan así, daos la Como paz. que no, sempre no. no. El dice que hai que abrazar. Claro. Bueno, Está ben. Eso está ben. pero sempre se dou así. A paz sea no, contigo. pero el quere que haxa un Contacto. Un roceteo, un Non sei roceteo, eh. si estás entendendo o que está dicindo Robert. Perfectamente, non Vale. fai falta que mo digas ti. No, digo, Ben. porque a mellor ti tes a manía de dar a man así, Correcto. podría haber un toqueteo. Vale, está aquí o cura, vale. O de Conxo. Sí, No. Fray Tomás. Pon aí Fray Tomás, no? Vale. Todos que entran poñen todos Fray Tomás, Que falta me evidentemente. fai un cura. No? Entran si no. Mellor pa todos. Vale. Mellor pa vos. Que vos iba a dicir? Entonces, o cura está aquí. Que pasa? Que van a entrar catro. Catro curas. No, catro personas, solo hai un cura. Ah, Ah. Tedes que saber cal é o cura. Vale. Vale. No, pero son catro curas, eso No, é un solo hai un cura, entierrazo, solo hai un cura. entierro bueno. Fray Tomás. Vale. É un entierro bueno, Un sí, señor. enterro con catro curas, eso é un enterrazo. É unha maneira de enterrar o programa este, o último. Oye. Con catro curas. Antes medíanse os enterros por a cantidad de curas que levaban. Toda a vida. Sí, toda a vida. Miña abuela sempre o E a dixo. xente. Aínda a día de hoxe. Foi un enterro bo. Ou tamén se medía moito o que morría cos autobuses que iban pa E as flores. os autobuses que levaban pa ir ao enterro. E se había órgano Sí. pa cantar que A cantora, a cantora. Oh, houbo alí un que puxo dous autobuses pa familia e unha moto pos amigos. Cuidado como era o tipo, eh? Bueno, vamos, está claro. Entran catro señores e un deles é Fray Tomás, o cura hai que saber quen é o cura de Conxo. Veña, aplauso grande para el. Bueno, eu xa pola postura das mans, que me perdonen, eh? Saberás tú como pon as mans un cura. Hombre, non vou saber eu como pon as mans un cura. Ah, sí? O cura Como a Mucha e Nucha. O cura toda a vida fixo así. Quen era? Despois Era Mucho ou era Nucha que facía? Eh? Era mucha, era que Mucha facía así. cal era? Ti. José. Ai, vale. Tú xa sabes quen é ou que? Eu É que as mans. A ver, eu pola cariña, eu Pois perdona, pero teñen os catro cara de cura. Sí, home. A ver, Hai cara do obispo tamén, eh? hai Tamén, sí. Hai cara do obispo A tamén. ver, tamén hai cara de profesor de galego, eh? Tamén hai cara de, sí. Tamén hai cara de ter un bar, pero que non quería montar. Non o sabes? quería montar. Puxo un bar ao final por facer algo. Vale. Vale. Bien. Vounos, se vos parece, vounos poñer de xeonllos. Ai, puxéronlle a todos Tomás, como que Claro, bueno. porque o auténtico é Fray Tomás. Vale. Vale, voulle dicir que sea xeonllen, a ver que tal. Ah, vale. Oremos. Hai unha proba que sería que sería unha pista brutal, que non vos la vou facer, Claro. que a min era o que máis traballo me costaba no seminario. Sí. Que era facer a xenoflexión. Home, iso é unha cousa moi complicada, eh? No, porque O que? Como fácil? Sí, pero acabas de Claro, facer pero aí que te torciches No, pero toda. tú parábaste. Eu quería ir rápido. Entonces era como que xa ibas E non acababas. E non acababa. E sempre me berraba. Bueno, pois aí están os catro curas, o sea, solo hai un. E que non falan tampouco. Tú sabes moito de misa ou algo, Eu non? vou todos os domingos a misa a poder ser. Pero sí. porque cando falamos pola tarde de que tú sabías o evangelio, non sei que, da Biblia. Que? Por qué? Porque sempre me É moi curioso. É moi curioso, curiosidade. Sí. Pero pregúntanme sobre outra cousa e a mellor tamén eso, pero sí. Que? Facémoslle preguntas? Poden contestar? É que eu teño aquí unha pista que a min encántame, que é unha carta de San Pablo a los filisteos. Ai, iso é precioso. Outra de San Pablo a los A los tesalonicenses corintios. A los e aos A dos efesios. Efesios, a dos Efesios é a máis bonita. Entón, A mí gústame a dos se lee unha corintios. carta cada un, eu creo que aí, sí. Eu creo que aí podemos. Venga, sí. Pero non hai corintios. Non hai corintios, eh? No, É a porque miña Hai favorita. San Pablo a los filipenses, eses son moi guais. A primeira carta do apóstol San No, Pablo aos aos corintios, corintios. aos corintios. Ves? Con corintios, corintios, Cadê parece mentira en vos. Sí. Pon aquí. Arrancamos. Veña, Veña. pois dalle. Por favor, primeiro Tomás, Primeiro por favor. Venga. Cuidado, déixalle espacio. Pero, como se estivéramos na misa, empezamos a A ler ver. os evangelios, A vale? ver, esta é unha pista moi boa, porque o que seña cura de verdad, no? Está lendo o Evangelio. Sí, son Veñan, evangelios, son sí. cartas dos. Carta de San Pablo a los Filipenses. Alegraos siempre en el Señor. Os lo repito, alegraos. Que vuestra amabilidad sea conocida de todos ¿Vuestra? los hombres. Que vuestra amabilidad Amabilidad. sea conocida de todos los hombres. Amén. Ah, no. El Señor está cerca. No os inquietéis por nada, sino presentad vuestras peticiones a Dios en toda oración, súplica con acción de gracias. Moi cura. Moitas gracias. Sí. Vale. Que? Ben. Que? Ben. Bueno, este non Nin idea. Non leu mal. Vamos co siguiente. Que tal, Tomás? Bien, Bien. bien, bien. Vale. Lectura de la primera carta del apóstol San Pablo a los Corintios. Hermanos, Hermanos, verdad. el amor es paciente, Madre mía. es benigno, el amor no tiene envidia, no presume, no se engríe, no es indecoroso ni egoísta, no se irrita, Eso leron na miña boda. no lleva cuentas del mal, no se alegra de la injusticia, sino que goza con la verdad. Todo lo excusa, todo lo cree, todo lo espera, todo lo soporta. El amor no pasa nunca. ¡Qué mentira tan grande! Gracias, padre. ¡Qué mentira! Pero de verdad. ¡Qué mentira tan grande! Pero Dios lérono. mío. Eso leron na miña boda. Que non leu? El amor es paciente, eh? Dos Corintios, pero que non leu? Ah, amiga miña, no. Sí. Alguén o leu. Bueno, isto fixo moi ben, eh? Hoste fixo Tamén Tomás. pode ser doblador, eh? Moi ben, eh? Sí, no, fixo, No. fixo, ben. Dios mío. A ver, Despois que bendícesme. xa Siguiente, ven, por favor. Ben, Vamos con San Pablo, creo. Trouxestes agua bendita? Este como moito traeche un libro de Rosalía de Castro. Este xa verás, ahora un momentico. Carta de San Pablo a los Uf. Uf, Ese, no, te, Vaya palabra, vaya que me metí. Espera, no, espera. Espera. Hombre, Espera. Home. É que carta de San Pablo a los tesalonicenses. É que eso pon dir léxico San Pablo a los tesalonicenses. Tesalonicenses. Que eran os de Tesla. Tesalonicenses. Estos son os que inventaron os Que lévate, eso ben. no, Mamá, eso, un cura non o leu na vida, te andades inventando. Mételle Corintios e listo. Venga, toma, veña. Venga. Estad siempre alegres. Como? Estad siempre alegres. Honrad constantemente, dad gracias a Dios. Está emocionado. En toda la ocasión. Emocionouse, joder. Puesto que es lo que Dios quiere de vosotros, los de Cristo Jesús. Amén, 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 amén. San Pablo quería moi ben. San Pablo é que emocionou sempre. Cuidado, cuidado aí, cuidado aí. Para que isto tamén ten Cuidado aí, cuidado aí. xeito, eh? Así, non lle teñas medo, pódese, pódese. acercar que ese problema. Carta de San Pablo a los Efesios. Vamos, xa, ve, ve, ve. Che. Desterrad de vosotros toda la amargura, ira, enfado gritos. Non te enfades tampouco. E insultos. Que ira, No, pero non molestes, se o molestas que non. Perdón. Empeza desde arriba, desde arriba. Carta de San Pablo a los Efesios. Desterrad de vosotros toda la amargura, ira, enfado, gritos e insultos, así como toda la maldad. Sed, en cambio, bondadosos y compasivos unos con otros, y perdonaos mutuamente, como Dios os perdonó en Cristo. Amén. Bueno, a ver. Fixeron ben. Fixeron ben No, a ver, todos. dalle. Fixérono ben No, todos. dalle, intenta facer ben. No, intenta facer ben. No. No, pero intenta facer ben. No, intenta facer para facerte pasar por cura. Non me fagades No, pero en esto, serio, no, intenta. Ben, Fai o intento, veña. Pero serio, eh? Todos en pé porque vou ler Eu a son unha palabra de Dios. monaguilla, vale. Este é o No, momento. pero digo serio, serio, Pero serio. a ver, hombre, carta de San Pablo a los Efesios, non Efisios, vale, a los Efesios, e non se di os números, verdad? Que isto escribiu ás 4, ás 4:30. 4:31, vale. 4:31. Desenterrad de vosotros toda amargura, ira, enfado, gritos e insultos, así como toda maldad. Vale, Mari Carmen? Isto tamén nos toca a nós. Sed, en cambio, bondadosos y compasivos unos con otros y perdonaos mutuamente como Dios os perdonó en Cristo. ¿Verdad que sí? Vale, vale. Muy bien. Sí, no. Eu teño... Ningún Mira, Ningún dixo pa, Mira como fai o seminarista nestas zonas. Vale. Carta de San Pablo a los Filipenses. Alegraos siempre en el Señor. Os lo repito, alegraos. Que vuestra amabilidad sea conocida de todos los hombres. El Señor está cerca. No os inquietéis por nada, sino presentad vuestras peticiones a Dios en toda oración y súplica, con acción de gracias. Amén. Eu teño unha pregunta. Eu teño unha pregunta que me gustaría que contestasen todos, pero abertamente. No, pero xa tedes unha idea de quen pode ser Eu o cura, sí, eu ou non? teño clarísimo, Eu sí. pero Vale. Así é. Como se chama o voso jefe? O de ahora? No, a que se chama jefe? O Papa. O Como se chama o Papa de ahora? Como non van saber o nome Sábeo do Papa? todo. Sei no eu. Tomás. Sei Como no se eu. chama? Tomás I. Tomás I. Tomás I. Como se chama o actual Papa? Benedicto. Benedicto. Moi bien. Vale. Podemos empezar por alá, verdad? Ollo, eh? Empeza por alá. Eu empezaría por alá. Tomás, corríxelle o actual Papa, O que non actual leva Papa, moito. como se chama? Como se chama? É que ese día ca tristeza olvidouseme o nombre, a verdad. Totalmente, claro, hombre, hombre clarinete. Sí. Benedicto tamén. Preguntarémoslle o de galego, a ver si o de galego si o sabe. É verdad, este está casado. Sí. Levo... Pero vamos, dende fai un rato, eh? Pa min é o de galego o que está casado ca de gimnasia. Está modernizando a igrexa. No, Pero de verdad que levo o anel de casado. Pero escoita, pero ahora fora bromas, eh? Os curas non están casados con Dios. Totalmente. Sí, Ah, bueno, poden levar anéis, eh. Igual é que está casado con Dios. Sí, Sí. E di el, sí. Sí. No, non hai moito que... No. Eh? No, Eu creo que está claro. Nah, está claro. A ver, Iglesias, quen crees que é Tomás? Este Tomás. Eu tamén. Segundo Tomás. Pero mira, leva unhas pulseras. Mira, Leva unhas pulseras, do son do camiño, eh, leva. Son do camiño, sí. Pero eso non está reñido. Do espárrago rock. E ademais, cando se facían as lecturas, el miraba con sentimiento e dicía el, es verdad todo eso. A ver, que aquí non todo é o que parece, ás veces, No, eh. non me parece, pero... Pero O neste cura, caso parece, Un cura tamén pode chegar aquí e poñerse nervioso a ler aquí diante de... Sí, home, é o que fai todos os días, ler diante de... Que? Unha pequena de... Cal sabes ti? A canción. Que cal sabes? Oremos. No, home, no, outra. En la arena. He dejado mi barca. No, he dejado tu nombre. No. He dejado He mi dejado mi barca. barca. Junto a ti. Deixa que siga el. Otro pan. Otro pan. Buscaré otro pan. Madre Dios, claro que sí. Sí, no, está ben. Sí. Vale. Bueno. Resolvemos. Ah, podemos Cordero de Dios. Oh, pero no. Quitas el pecado. No, os curas non dicen cordero de Dios, din coredero. Coredero. Coredero de Dios. Que quitas el pecado del mundo. Cántache na misa. Danos la Ti tamén estás bo, eh? Ti tamén, cuidao, eh. Gran. Sí, señor. Bueno, e ningunha pregunta máis? Xa está. Porque Veña. Tomás 1, Tomás 2, Tomás 3, Tomás 4. Tomás 1, 2. 2, 3, 4. Todo o mundo apunta, aposta a porque o Tomás número 2 é Fray Tomás. Eu digo que sí. Cura de Santa María da Merced de Conxo, non? Así Sí, se chama a é parroquia. cura de Santa María da Merced de Conxo. No, non sabe que sabe, non dice nada, Dixo que sí. non dice nada. Pode ser tamén acompañante de Ketama do grupo. Pode quen ser sabe. perfectamente, sí. Vamos. Sí. Seguros? Eu digo que eu sí, eu aposto. Venga, comprobamos. Podemos poñer de pé, por favor. Oremos. Quen é o cura? Quen é Fray Tomás? Párroco. Vámonos ver, vámonos ver, vámonos ver, vámonos ver. ¡Aí está, número! Oh, va, Que liche moi ben. Está, liche espectacular. No, ben, ben. Gracias, padre. Estupendo, estupendo. Gracias, padre. Estupendo. Ven por aquí, Fray Tomás, un aplauso para eles.